Que? Ti de que traballas? Traballo nun hospital en King's College e traballo en medicina nuclear, que é unha das ramas da medicina diagnóstica. A medicina diagnóstica é a que se ocupa de ver os órganos da xente por dentro, porque, como sabes, non podemos abrir solo porque teñas un catarro, non te van a abrir o peito para saber se os teus pulmóns están malos ou están ben. Entonces, hai mecanismos que utilizamos para ver o interior do corpo da xente, e entonces eu dedico a eso, a ver o interior da xente e a poder saber se teñen algunha enfermedade ou non. E cando estudiaches esta carreira, inspirouche algo ou decidiches? A miña inspiración para estudar a carreira veu a través da fotografía. Eu era fotógrafo e chegou un momento no que quería avanzar un pouco máis no tema dos principios da fotografía, que é a luz e as ondas electromagnéticas. Entón, como quería avanzar un pouco máis, busquei a ver que máis se podía facer cos coñecementos que xa tiña. E cos coñecementos que xa tiña, sabendo que xa sabía da luz e todo isto, a medicina diagnóstica utiliza os mesmos principios que a fotografía. Entón, automáticamente decidí, vou neste campo. Tiña que formarme, claro, no aspecto médico, porque todavía non sabía nada de medicina cando fixen. Entón, tive que estudar outra vez. Si tes, por exemplo, para xente que quere estudiar esa carreira, ou, por exemplo, que a fotografía e despois ir para o que estás facendo ti, podías dicir algo para axudar? O mellor que se pode facer, que foi o que me pasou a min realmente, é que cando decides pasar dunha carreira a outra, o primeiro hai que facer un período de adaptación. Basicamente, eu tiven que non me valía para nada a carreira que non me valía, si me valía, pero non en concreto para a medicina. A carreira que tiña ao principio, que era a fotografía, o aspecto médico non o cobre, non tes nada en media que che poda cubrir un aspecto médico. Entón, tiven que formarme niso, é dicir, facer un período de adaptación, estudar nursing, estudar para ser enfermeiro, solo un ano, pero estudalo e saber como se trata cos pacientes, que distintas circunstancias teñen os pacientes con cliente que tes para facer unha foto. Son completamente diferentes, dous mundos completamente diferentes. Pois moitas gracias. De nada.